O paro rexistrou datos positivos na provincia de Pontevedra. En total, 3.009 persoas menos no paro deixa o mes de abril. Con todo, continúan sendo 81.385 as persoas inscritas demandantes de emprego. Datos positivos, pero que máis preocupa aos sindicatos é a precariedade dos contratos. Nos preocupa as dificultades que estamos a ter para que eses beneficios empresariais que o goberno colle nos traslada e que nos por datos das administracións e sobre todo pola seguridade social e por a administración tributaria collemos e comprobamos e vemos. Según a administración tributaria, as empresas están facturando os mesmos niveles que xusto antes da crise, cando eran os repuntes maiores. Por comarcas, en Pontevedra hai 638 persoas menos no paro. Na comarca do Salnés, 780 persoas menos inscritas no INEM. Chama a atención entre as dúas comarcas as 209 altas do Grove, 112 en Cambados, 159 en Sanxenxo, 203 na Boa Vila ou 172 en Vilagarcía de Arousa. Isto débese ao sector servizos, que é un dos principais motores da economía nas Rías Baixas. Pois bo tempo, sobre todo bo tempo, un abril que corresponde coa Semana Santa e, bueno, pois o adecuar todos os nosos locais e todas as nosas instalacións para a recepción desos viaxeiros, desos ciudadanos que queren disfrutar das nosas. Estes datos positivos daránse ao longo dos vindeiros meses coa época estival. O problema chegará, segundo os sindicatos, entre setembro e outubro. Xa nos venos como a campaña do berberecho. Cando chega setembro, pois nos chegan aquí e nos damos conta da precariedade. Temos a realidade da precariedade nas nosas asesorías xurídicas cando veñen os traballadores por impagos, por non cumplir os horarios, porque as retribucións que lle tiñen que dar por horas extras non se lle dan, e entonces eso é cando pois debemos de coller e ser áxiles, sobre todo a administración. Dende os sindicatos piden novas políticas de emprego para conseguir un traballo digno, de calidade e tamén con duración.